As imaxes falan por si mesmas. Unha vertedura de grandes dimensións procedente da comporta dunha das balsas principais de lodos da mina de San Fins, na que se acumulan metais pesados e residuos tóxicos. Non é un problema novo, os nacionalistas xa o teñen denunciado en máis dunha ocasión, pero a situación a día de hoxe presenta se cabe maior urxencia debido ao estado no que está. Esta comporta foi selada nos anos 80 e non sabemos como foi, nin quen o fixo. Pero si o que sabemos é que nestos intres hai xa un pequeno estellamento no cal corre un caudal de auga. Un caudal de auga que vai con lodos e máis que vai con metais pesados cara a ría e máis cara ao río. Temos que comprender que isto non é un tema só que afecta a Lousame, en gran medida, é un tema que afecta a toda a comarca de Muros Noia, porque podese ver prexudicado os bancos marisqueiros que temos na nosa comarca. O BNG xa presentou unha iniciativa para o seu debate no Parlamento galego, na que se pon de manifesto o enorme risco que isto pode supoñer, polo que pide que se leve a cabo unha actuación con urxencia para evitar unha posible catástrofe medioambiental. Nós non vemos que a Administración Autonómica, que é a que ten competencias na materia, nin fixese nada, nin mandase facer nada. E nós pensamos que é xa o momento e é urxente de que se mire exactamente como está iso, de que consecuencias xa está traendo neste momento, efectivamente, para terreos colindantes, terreos agrarios, por exemplo, de aquí do Concello de Lousame, pero tamén para os ríos que finalmente baixan á ría de Noia. Alguén terá que tomar conta do que está a pasar, da gravidade do que está a pasar e poñer en marcha as actuacións precisamente necesarias para que eso deixe de pasar. Entre outras cuestións, os nacionalistas instan á Xunta a que exixa a empresa concesionaria da mina a executar medidas de prevención e reparación da balsa. Se proceda tamén á retirada dos residuos alí acumulados polo risco que comportan e se suspenda temporalmente de actividade á firma, mentres non presente un proxecto de explotación completo, o que se xunte tamén a solicitude de inicio de tramitación da avaliación de impacto ambiental.